Segundo un estudo que se acaba de publicar, o 30% dos galegos alivian os procesos catarrais e gripais con própole. É unha especie de cemento que usan as abellas para as colmeas e que dá moi bons resultados no coidado das nosas gorxas. O propóleo é un ingrediente natural que fabrican as abellas a partir pois, de pólenes, de resinas, que utilizan como cemento, como pegamento da colmena e tamén cunha función defensiva. Evitan así pois, as infeccións bacterianas, fúngicas no panal da colmena. No caso das persoas, pois, ten a mesma funcionalidade, utilízase pois, como antibiótico natural. É un inmunoestimulante, sube as defensas. E utilizase moito pois nestas épocas en resfriados, tema de garganta, pois eso, para subir defensas, unha axuda para a inmunidade. Hola, que tal? Bos días. Hola, bos días. Teño un malestar na gorxa, tendrían algo así para darme? Sí, mire, temos produtos naturales. En Galicia, as formulacións dos chamados remedios naturais e caseiros entroncan moi ben coa nosa tradición cultural e menciñeira. Hai estudos que referendan as virtudes desta resina como anticancerígena, antibacteriana, antiviral, cicatrizante, antiinflamatoria e inmunoestimulante. Con todo, a própole aínda non é moi coñecida. Cando che doi a gorxa, que tomas? Pois leche con miel ou alguna infusión que sea así como para a garganta ou algunha pastilla, gusto desas de chupar ou algo así. Resfriados, mal de gorxa, que tomas? Mel con limón, agua con mel e limón. Propóleo si coñezo, si. Un derivado que venda mel. E nunca che deu por tomalo? Pois non, igual o probei sen decatarme en algunha pastilla destas farmacéuticas e tal. Pero así solo non teño coñecemento de que haya probado. Faianos era un produto moito máis descoñecido que agora, tanto o propóleo como pode ser a jalea real, usábase menos. Agora é verdad que hai unha parte do público que xa cho demanda nestas épocas de fríos, de catarreira, e outra xente que lle tes que explicar, yo ofrecelo, pois un pouco tamén según o tipo de produto que un busque, se busca un produto natural ou se busca xa un medicamento, unha especialidade farmacéutica. Pero cada vez a verdad que sí que se está notando que se usa máis. E ademais porque hai moitas formas de tomar o propóleo. Ademais das súas propiedades para as vías respiratorias, tamén se emprega para as úlceras gástricas, para os fungos e para algúns problemas de pel como o acné. Na medicina islámica é moi usada para as feridas, con todo, en doenzas como a asma desaconsellase o seu uso, xa que pode empeorar os síntomas.